Son Moisés Vispalia, son socio de Satas Pandas. Satas Pandas está ubicada na parroquia de Goiriz, pertenece a Villalba, a 5 km do núcleo de Villalba, máis ou menos. Constituímos a SAT no 2008, aínda que hasta o 2011, hasta diciembre de 2011, non xuntamos as ganaderías. Formamos a 4 ganaderías, 4 explotacións da zona. Éramos veciños, menos unha que estaba un pouco separada de nós, noutra parroquia. A idea de Satas Pandas surxe un pouco porque un socio tiña un estalo moi precario, bastante antigo, e tiña unha necesidade moi grande de facer unha explotación. Estaba nunha situación complicada, nun lugar bastante difícil para mellorar a súa explotación. Entón, un día, nunha reunión de ganaderos, tira a idea de se alguén se quere asociar. E, bueno, despois de unha temporada, uns veciños que eran nós, logo, eu, uns veciños que facíamos traballos en conxunto, pois falamos o tema e, bueno, decidimos un poquinho tirar para diante e mirar a ver se nos podíamos asociar. Pasaron 10 anos, levamos traballando en conxunto na explotación 6 anos. Estamos moi contentos, a vida cambiou moito porque, bueno, antes eran explotacións familiares e o traballo saturábanos, estábamos saturados de traballo, pasaba por riba de nós. Non tiñamos días libres, non tiñamos momentos para desconectar e, bueno, agora sí, non é que teñamos demasiados, pero sí que temos días libres, podemos ir de vacacións, uns días de vacacións, vamos, coller semanas de vacacións. Parece ser que vamos ir ás xornadas de Seragro. Se alguén quere conocer un poquinho máis de Satas Pandas, pois se acerque por aí.